para desenvolver o que aquí se di. E desde logo que non figura, por non figurar, é unha estrategia clara para solventar o problema da pobreza infantil, porque aquí se remite a outra estrategia da infancia e adolescencia. Dentro desta estrategia se remite a outra estrategia. Por lo tanto, agardemos que non sexa este borrador, porque sería aprobar un documento que queda en papel mollado. Ben, Galicia, primeiro hai que dicir, a Xunta de Galicia non cumpre os seus deberes e incumpre as súas obrigas, que son garantir os dereitos de cidadanía e provernos de servizos públicos de calidade, que son, lóxicamente, a base para solventar o problema da desigualdade. Vivimos nun sistema que fai do valor de cambio, xa o dixemos a outra vez na interpelación, e converte en escravo o valor de uso. De feito, son mercadorías o traballo, a terra, o diñeiro e incluso a propia vida humana para este sistema é mercadoría. E nada hai máis claro que todo isto é froito de decisións políticas en materia fiscal e financiera. Son decisións que favorecen a acumulación do capital e que liquidan a redistribución da riqueza. A crise acelerou a diverxencia de renda entre os que máis ateisoran e os que menos teñen. E aquí, en Galicia, xa se dixo, o índice Gini sinala que España rexistrou o índice máis alto de desigualdade e dentro de España, Galicia, ainda o máis alto, 14,4%. E iso é así. A fenda da desigualdade a marcan os salarios e esa fenda aumentou e se incrementou entre os deciles máis elevados e os deciles máis inferiores. E se miramos os percentis, pois ainda é peor. As reformas fiscais previstas polo Goberno do Estado por riba representan unha peza máis no mosaico da desigualdade e da imposición da fiscalidade insolidaria e regresiva. Gañan as grandes empresas e as rendas máis altas. As medidas son inxustas, desiguais e siguen incidindo na destrucción da progresividade fiscal. E unamos a iso, benefician as grandes empresas e as rendas máis altas que son, ademais, o 72% da fraude fiscal ven das grandes empresas e das grandes fortunas. Aí é onde hai que meter o dente e, lóxicamente, o goberno de dereitas non nos fai. O sistema tributario, por lo tanto, é injusto, é regresivo, porque o grosso da recadación provén do traballo a través do IRPF e do consumo da cidadanía a través do IVA e impostos especiais. Ben, por lo tanto, nós o que dicimos é que o que hai que facer é garantir que as achegas fiscais resolvan as necesidades sociais sobre a base da xustiza fiscal, que máis ten, máis paga. En Galicia, xa o dixemos, os salarios amosan unha incontestable faciana de insuficiencia, de precariedade. Empregando os propios datos da Consellería de Facenda, vese que entre o 2007 e o 2012 a fenda da desigualdade non deixou de incrementarse, de tal forma que un 30% da poboación cobra menos de 700 euros. E un 20% máis está por debaixo dos 946. Isto é, o 50% da poboación galega vive cun salario inferior, bastante inferior, aos 1.000 euros. De aí que nós, lóxicamente, na nosa moción propoñamos que ese salario mínimo interprofesional, cando menos, intente achegarse a media europea e que non sexa inferior aos 1.000 euros. Ben, mentres isto acontece, que existe desigualdade nos salarios, en Galicia, as rendas máis altas atesouran o 55% do PIB. 7.388 persoas acumulan nas súas mans 30.267 millóns de euros. Isto responde única e exclusivamente a unha decisión política. E xa o dixemos, é necesario, polo tanto, instalar unha fiscalidade máis progresiva, máis xusta. Por iso, nos propoñemos, ademais, que non se grave a través desta fiscalidade regresiva que son os impostos indirectos como IVE. E nos propoñemos na nosa moción, no punto 3, que se rebaixe o IVE nos produtos de primeira necesidade en aqueles que teñen que ver co feito cultural. Ben, cando se recuperou no 2012 impostos sobre patrimonio, o delegado especial da Axencia Tributaria en Galicia dicía que só afectaba a 6.500 persoas. Como é posible cando hai 7.388 persoas que acumulan eses 30.000 millóns? Como é posible?
que non se graven sequera o grosso dos que atesouran todo o 55% do PIB de Galicia. Por iso, na nosa moción propoñemos incrementar os tramos impositivos do imposto de patrimonio, elevados, ser por riba. Sabemos perfectamente que nos van dicir que é imposible, pero nós dicimos que é posible e propoñemos rebaixar o teito non en 700.000, senón en 300.000. Tamén propoñemos, lóxicamente, de acordo co que fixemos na proposta de incremento dos tramos impositivos nos orzamentos 2015, propoñemos o punto 2 da nosa moción, que se incremente a capacidade fiscal de Galicia. Tamén queremos eliminar, lóxicamente, todos eses feitos de elusión fiscal e de evasión fiscal e, polo tanto, propoñemos na nosa moción o punto 4, que é incrementar os recursos humanos e materiais para que se ataque a fraude fiscal, para que se inspeccione de verdade. Galicia presenta un mapa de desigualdade que erosiona a nosa democracia en todos os aspectos. Xa se falou do recente informe de FOES, algúns o utilizarán de forma perversa para quedarse só cun párrafo, porque claro, como resulta que no Estado son máis pobres, pois aquí estamos millón. Pois non, porque ser menos pobre que os máis pobres significa que seguimos sendo pobres e que non saímos desa zona de exclusión e de pobreza, e por lo tanto hai que sair. Non nos convence ese discurso, esa monserga de que somos menos pobres. Trátase de que sexamos todos non pobres. Temos que vivir con dignidade, con dereitos, con servizos. E, polo tanto, temos que sair dese marasmo en que vostedes nos sumerxen cada día. Vexamos uns datos: taxa de desemprego, 22%, desemprego juvenil, case o 50%, desemprego de longa duración ano, o 57,4%, desemprego de moi longa duración, 2 anos, o 35,2% da población asalariada, ben, dos traballadores. 38,5% dos fogares non pode asumir gastos imprevistos. O 16,6% dos fogares chega a fin de mes con moitas dificultades, un 20,2% máis con dificultades. E o 51% dos fogares galegos registra algún tipo de dificultade que impiden considerarlos, de informe FOES, a fogares integrados. Vivimos ben unha integración precaria ou ben unha exclusión moderada e severa. Esa é a realidade do mapa dos fogares galegos. Esa é a realidade. E se combinamos todo, lóxicamente, a relación de pobreza económica, que é o que mira a taxa López, que di que estamos nun 24,3%, e os procesos de exclusión social que teñen que ver coa participación na vida política, coa participación na vida económica e coa participación na vida social, combinamos eses eixos, pois resulta que temos un total de 316.000 fogares que viven un proceso de exclusión social asociado a unha situación de pobreza económica. Por lo tanto, son 859.000 persoas. Iso que di o informe FOESA, se recabamos os datos de forma fiable, de forma digna, no sentido que figura aí. Ben, e polo tanto, para atacar isto, vostedes ofrecen a risga, pero a risga resulta que non soluciona situacións de emerxencia social debidos a trancos burocráticos e cóbrase a meses cando xa a soga do abajo xa está no noso pescozo. Por tanto, nós o que solicitamos é que a risga se incremente hasta chegar ao salario mínimo interprofesional, que non é lóxicamente o que vostedes ofrecen, sino que nos ofrecemos no punto anterior da nosa moción. E para solventar o problema da pobreza infantil, introducimos un punto que consideramos necesario, porque vostedes moito me temo que seguirán xogando co discurso e querán seguir agochando o problema da pobreza infantil, porque iso que fan os gobernos espectáculo, agochar os problemas para converter en escaparate únicamente os aspectos positivos. Pero vivimos e hai xente, moita xente que vive con moitos problemas no seu día a día e hai que afrontalos, e afrontalos significa poñer as políticas económicas suficientes para atacar este problema. E por iso nos presentamos na nosa moción 7 que se ataque, que se solucione, que se erradique a pobreza infantil. Unha sociedade que permite que 130.000 fogares vivan en situación de pobreza severa non é unha sociedade democrática ni xusta, porque neses fogares hai nenos e nenas. E polo tanto aí está ese dato. E dicimos, por que non se fai público o informe do que fachendeou no verán que tiña a conseguir a de Traballo e Benestar? Porque os datos son negativos. Por lo tanto, acheguemos unha solución entre todos e todas a este problema. Nada máis e moitas gracias.